La Galicia de la que se despiden con lágrimas los emigrantes anónimos que rescata esta exposición se transformó en una comunidad pujante, donde nacen y se establecen empresas multinacionales y se desarrollan grandes proyectos tecnológicos. Aquella Galicia encogida es hoy una comunidad plenamente democrática, dentro de una España plural que garantiza las libertades. Es obligado preguntarse por las razones de ese cambio que nos lleva desde el subdesarrollo a formar parte del mundo más próspero. La primera respuesta del por qué esa transformación en tan poco tiempo seguro que es la libertad. Bastó que Galicia recuperara las libertades políticas y económicas para desplegar un potencial que solo había podido manifestarse precisamente en la diáspora. Se demostró que no existía una tara en los gallegos que nos impidiese progresar, sino que habían existido circunstancias impuestas que nos lo habían impedido. Superadas estas, los gallegos construyen la democracia y una economía modernas dentro del marco español y europeo. Sin embargo, estando aquí en esta isla, sintiendo las emociones que tantos compatriotas dejaron impresas en estos muros y pudieron ver las miradas que descubrían el horizonte de la Gran Manzana, debo subrayar el segundo factor del milagro gallego, el aporte material ingente de los emigrantes, como la prueba que en cualquier rincón de Galicia hay una escuela, una fuente, un monumento que construimos gracias á filantropía de aquellos que marcharon sin más capital que la esperanza. Fue más decisivo, no obstante, no solo el aporte material de la emigración, sino el aporte inmaterial, que consistió en un nuevo orgullo de pertenencia. Gracias a las noticias de sus parientes de ultramar, Galicia empezó a sentirse un pueblo capaz de afrontar empresas ambiciosas. Si o galego triunfaba en Bos Aires, en México ou en Nueva York, tamén podería facelo na Galicia europea. Si o galego se agrupaba en innumerables sociedades, como Casa de Galicia en Nueva York, tamén podería facelo en grandes empresas colectivas na Galicia metropolitana. Si en toda América xurdían iniciativas culturais destinadas a cultivar as nosas señas de identidade, tamén sería posible facelo en calquera das cidades e dos pobos galegos. Primeiramente, América foi a terra prometida de Galicia. Despois Galicia foi a terra prometida de moitos galegos de América que querían transmitirlle aos seus paisanos a experiencia acumulada na transición. Por eso, gran parte dos valores contidos na Declaración de Independencia de los Estados Unidos de América entraron a formar parte da cultura social e política dos emigrantes galegos e despois atravesaron o mar para establecerse e quedarse definitivamente en Galicia. El derecho a la vida, a la libertad y a la búsqueda de la felicidad. Este ideal da Declaración de Independencia dos Estados Unidos é un ideal que os galegos compartimos en plenitude. Ademais de ser unha homenaxe á epopeia de millóns de galegos, os adeuses deben representar un recoñecemento á xenerosidade de esta gran nación americana. Hai coincidencia nos historiadores en que a porcentaxe de deportados desta illa foi mínima. Europeos de toda procedencia, relixión e conviccións viñeron aquí e viviron aquí a súa sinfonía do novo mundo, baixo a presencia da Estatua da Liberdade. Refuxiados de guerras, de dictaduras e represións encontraron aquí acollida. A admiración de Alexis de Tocqueville sentiu pola democracia americana sigue sendo sentida por moitos homes e moitas mulleres galegas. Ramón Otero Pedrayo, un dos nosos intelectuais máis polifacéticos, falou de Galicia como a terra dos adioses. É indudable que a emigración marcou para sempre a nosa personalidade. Poucos galegos hai que non teñan un antepasado emigrante, e poucas creacións artísticas e literarias eluden a referencia da emigración. Como muchos otros acontecimientos, la emigración gallega tiene un aspecto trágico y otro que se refiere a la capacidad de superación de un pueblo, otro que se refiere a la solidaridad del pueblo y a su capacidad en suma para cambiar el destino de aquellos que parecían tener un destino condenado. Esta es una exposición de despedidas que quedaron inmortalizadas por el objetivo magistral de nuestro fotógrafo coruñés, que no quiso que el sentimiento de tanta gente quedase sepultado en el olvido para siempre. Quizás haya en esta muestra una lección que trasciende al ámbito gallego para convertirse en una lección universal. No hay ningún pueblo que no sea apto para la libertad y no hay ningún pueblo que no sea apto para el progreso. No existen naciones cuyo único futuro posible sea la dictadura. No existen naciones cuyo único objetivo posible sea la miseria. Y no existen naciones cuyo único objetivo posible sea el aislamiento. Los gallegos lo sabemos de primera mano, porque esas personas que van a ver ustedes en esas fotografías son nuestros padres, nuestros abuelos, nuestros tatarabuelos. A ellos les debemos que Galicia y España hayan llegado a ser lo que son, una de las naciones más prósperas del mundo y una de las comunidades autónomas más universales del mundo. Gracias a José Caruncho, comisario de la exposición. Gracias al Consello de Cultura Galega e á súa presidenta e ao seu vicepresidente que nos acompañan, e gracias a la ciudad de Nueva York por su hospitalidad. E moitísimas gracias, insisto, a todos os galegos que nos damos cita hoxe aquí, neste sábado que se podía dedicar a outras cousas como a descansar do duro traballo da semana, e aquí non se gana un dólar sin traballar, eso é evidente, eso deberíamoslo enseñar en todos os lugares do mundo, que nadie regala nada, que a xente é o froito do seu traballo, do seu sacrificio e da súa determinación, pero que con traballo, sacrificio e determinación se pode conseguir en calquer lugar do mundo ser respetado, poder vivir con dignidade e tamén poder ser galego e sentirse galego na Gran Manzana. E por eso todos os galegos que están aquí no baixo e a todos os galegos que se foron arriba, que me dixeron que desde arriba as cousas se ven mellor, os galegos sempre aprenden en todos os sitios. Para que estar tan cerca das autoridades si dende máis lonxe se ve mellor o que dicen e o que fan? Señoras e señores, mirarán agora esa exposición de fotografía que é simplemente unha homenaxe ao que fixeron os que chegaron antes que nós. Os que fixeron os que grazas a eles hoxe Galicia é unha comunidade autónoma que se pode comparar con ventaxa cun lánder alemán, cunha rexión francesa ou con calquer outro estado dos Estados Unidos de Norteamérica. Gracias a eles, hoxe disfrutamos de liberdade, de prosperidade e de autoestima. Ao final, amigos, aínda que somos poucos en número, temos unha cultura, unha lingua, unha forma de ser, unha forma de comunicarnos, un sentimento que é moito máis que millóns e millóns de dólares que podan ter pobos que non saben de onde veñen e que probablemente non saben a onde van. Os galegos sabemos de onde vimos e sempre sabemos a onde vamos, aínda que a maioría da xente non se dé conta. Pero os galegos, cando decimos depende, estamos dando sin ningunha dúbida unha manifestación clarísima de que nós sabemos o que queremos e non temos por que dicirllo a aqueles que non entenden a palabra depende. Moitas gracias. Viva Galicia! Viva España! God bless America!